Ola, imos comezar hoxe co estudo dos triggers. Imos primeiro comezar cunha pequena explicación de que é un trigger, para que se usan, vendo un pouco os usos que ten, tamén saberemos como se realizan. Unha cousa que normalmente non se explica por aí é realmente para que se usan os triggers, para que se poden usar, que tipos de triggers hai. En principio, existen moitos tipos de triggers. Hai uns triggers que saltan ante eventos do sistema. Por exemplo, cando un usuario se loga na base de datos, eu podo facer un trigger para que, por exemplo, para poñer nunha táboa de auditoría este usuario entrou, ou cando se vai, ou cando un usuario borra unha táboa, saber que foi ese usuario que a borrou, etc. Ese tipo de triggers non nos imos ver, porque non veñen nos apuntes, non veñen no programa. O tipo de triggers que imos ver son triggers que saltan con eventos que se fan en táboas de insert, update e delete, é dicir, transaccións. Entón, imos supoñer que un usuario calquera fai un insert, un date ou un delete e aquí o temos. Este usuario realiza esta transacción, un insert, un update ou un delete, e quere facer esta transacción contra a base de datos, que temos aquí. Ben. Entón, nos temos isto que se vai a realizar contra a base de datos, e vamos a ver se poñemos así. E unha das cousas que temos que ter sempre en conta é que o usuario fai o insert e é este insert o que se vai a realizar contra a base de datos. E nós podemos ter programado un trigger que vai a ser un pequeno programa escrito en PL/SQL que se vai a meter no medio da transacción. É dicir, un usuario dentro de SQL Plus ou dentro dunha aplicación feita en PHP ou que queirades, teclea unha sentencia, unha transacción, un insert, un update, un delete, e un trigger métese no medio. E un trigger vai a ser ese pequeno programa que nos programamos en PL/SQL, parecido aos procedimentos almacenados que vimos ata agora, que saltan, este trigger salta cando se vai a realizar esta transacción. Ben, esta transacción vai a realizar contra unha táboa. Vamos poñer unha táboa aquí. Esta sería, por exemplo, a nosa táboa de clientes, por exemplo, dun banco que ten un identificador, un nome, un saldo e unha conta corriente. Ben. O primeiro que imos ver é que tipos de triggers hai. Non que tipo de triggers hai, en realidade, senón para que se poden usar os triggers. Que tres usos, preferentemente, teñen este tipo de triggers. E así imos aprender a programalos. Primeiro uso dos triggers. Evitar que se produza o evento ao cumplirse unha condición. É dicir, este é o evento e eu, se se cumpre unha condición, quero que realmente este insert non se realice, ou este update ou este delete. Por exemplo, se eu quero inserir un novo cliente, non o podo inserir se o seu saldo é inferior a 100 euros, por exemplo. Entón, isto podería facerse cun trigger. Podería facerse tamén con un check, cando eu fago create table. E este é o primeiro consello que vos dou. Non fagades triggers de cousas que se poden facer con un check ou con unha foreign key, etc. É dicir, non fagades triggers de cousas que se poden facer facilmente cando se fan os create tables, con cousas que están dentro do DDL de Oracle, porque Oracle é máis rápido comprobando o check que non tendo que chamar a un pequeno programa, a un trigger, que volo faga. Neste caso se podría facer con check, pero imos supoñer que non, e que facemos un trigger. Polo tanto, este é o primeiro uso, evitar que se faga o evento ao cumplirse unha condición. Entón, lóxicamente, o meu trigger vai ter un if.
vai ter un if, vai comprobar o saldo que se vai inserir e en caso en que o saldo que se vai inserir sexa menor que 100, entón vai a evitar que se produza este evento, este insert, vale? Este update ou un delete. Ou, por exemplo, supoñamos que eu quero borrar un usuario e entón teño un trigger que di que, bueno, pues que se o usuario ten saldo ou que se o usuario ten movimentos ou que se o usuario o que sexa, pois non se borre, se evite borrar. Como se evita que se produza a transacción, o insert, o update ou o delete que o usuario tecleou? Pois faise, e isto sempre é así, lanzando unha excepción. Vale? Facendo un raise application error ou o que sexa. Faise sempre lanzando unha excepción. Sempre. Cando se lanza unha excepción desde o trigger, todo, lóxicamente non se captura, todo o feito no trigger desaparece, faise rollback. Pero tamén o feito polo insert, update ou delete. É dicir, non se fai nada. Rollback fai, digo, Oracle fai rollback de todo. E, polo tanto, isto non se produce. En canto a cando salta o trigger pode saltar antes de que se faga o insert, é dicir, como está aquí meténdose no medio, e antes de que efectivamente se produza o insert na base de datos, salta o trigger, ou despois, é dicir, primeiro faise, digamos, o insert e salta o trigger. Neste caso, no primeiro caso, evitar que se faga o evento ou cumplirse unha condición, dá exactamente igual que o trigger salte antes que despois. No momento en que dentro do trigger lanzas unha excepción, que non capturas, lóxicamente, Oracle fai rollback de todo. E dá exactamente igual que sexa un trigger que salte antes de que se produza a transacción efectivamente na táboa que despois. Dá exactamente igual. Pero, normalmente, un pouco por convenio, e porque outras bases de datos non funcionan así, normalmente úsanse con triggers de tipo before, é dicir, que salten antes. Un pouco porque o entendemos así. Intentamos facer o insert e antes de que se produza o insert nós comprobamos unha condición e en caso de que esa condición non se cumpla, pois lanzamos unha excepción. Pero se o facemos nun trigger after, é dicir, un trigger que se faga despois de que a tupla sexa inserida, borrada ou actualizada na táboa, funcionaría exactamente igual. Ben, o primeiro que nos temos que preguntar é, moi ben, pero como sabemos que o saldo que se vai inserir é menor que 100 ou non? É dicir, como sabemos, como temos esa información de que é o que se vai inserir? Ben, iso é porque temos unhas metavariables, digámoslo así, metatuplas, que se chaman new e old, con 2 puntos antes. New é a tupla nova, como quedaría na táboa unha vez inserida ou actualizada, e old é a tupla antiga. Lóxicamente, cando eu fago un insert, a tupla nova é a tupla que eu estou inserindo, os valores da tupla que eu estou inserindo, pero old non existe, porque como é un insert, non existe a tupla antiga. Esa tupla non existía, por tanto, old non existe, e dará un erro se eu intento acceder a old. No delete funciona ao revés, é dicir, cando eu vou borrar unha tupla, a tupla nova non existe, porque a tupla nova sería quedarse nela. Mentras que old contería os valores da tupla antiga, é dicir, os valores da tupla que eu estou tentando borrar. E no update existen os dous, é dicir, no update existe old, que é a tupla como está actualmente, e new, que é como quedaría a tupla nova. Ben, imos supoñer, por exemplo, que eu fago o seguinte update. Update, pois, clientes, set saldo igual
a saldo menos 1000, supoñamos que fai un movimento e quita 1000 euros, where id igual a 2. Vale? Eu fago este update e, polo tanto, ao facer este update vou ter unha tupla new e unha tupla old. Por que? Porque é un update. Entón, eu vou ter a tupla antiga, que é exactamente esta. E fixadevos ben que é unha tupla, é dicir, old e new son as tuplas completas, non só o dato que cambia, senón as tuplas completas. É dicir, old vai ser esta tupla de aquí. Isto vai ser 2 Pepe 2320 é o seu número de conta. E a tupla new, que está na memoria, vai ser esta de aquí. É dicir, como quedaría a nova tupla? 2 Pepe, o mesmo número de conta, isto non cambia porque estou actualizando o saldo, estoulle quitando 1000 e entón aquí está o novo saldo, que é 1320. Este é a tupla antiga e este é a tupla nova. Polo tanto, por exemplo, supoñamos que eu non permito que o saldo baixe de 1500 euros. Vamos a poner polo caso. Entón, eu, no meu trigger, podería facer algo así como, vou ampliar isto para baixo, a ver se podo, faría algo así como if o novo que vou poñer, punto, saldo. Fixadevos que é un tipo tupla e, polo tanto, teño que poñerlle o campo. E, por exemplo, menor de 1500, then, e aquí poñería raise application error, un número hora, unha mensaxe, pois non se pode borrar polo que sexa, bueno, que sexa, vale? Por exemplo, ended. Entón, cando o saldo que eu vou, o novo saldo, digámoslo así, é menor de 1500, entón lanzaría unha excepción. Este cliente fai este update clientes, este usuario da base de datos fai este update clientes, el saldo igual a saldo menos 1000, where id igual a 2, e o meu trigger comproba se o novo saldo é menor de 1500 e, como vai ser menor de 1500, lanza un erro e este trigger e este update non se produciría. De acordo? Entón, aí temos o primeiro tipo de trigger, un trigger que evita que se produza o que o usuario quere facer. Do mesmo xeito, podería dicir, bueno, eu non deixo actualizar contas con un saldo menor de 2000, por exemplo. Bueno, pois eu digo, se o saldo que ten o usuario é menor de 2000, entón non deixo actualizar o saldo, por exemplo. Ou, por exemplo, só deixar inserir diñeiro na conta. É dicir, non deixo retirar cartos da conta. Como se faría isto? Bueno, pois, se o saldo é menor que o antigo que ten, é dicir, se o novo saldo que lle queda é menor que o saldo antigo que tiña, quere dicir que el está tentando retirar diñeiro e, polo tanto, non lle deixo. Sería unha conta de só ingresar, para ingresar só diñeiro. Ben, lóxicamente, este new e este old existen porque eu estou facendo un update. Se eu estivera facendo un insert, old non existiría. E se eu estivera facendo un delete, esta tupla new non existiría, sería como unha tupla baleira e, polo tanto, eu non podería acceder a ela. Digamos que o caso do update é o caso máis doado de entender porque ten as dúas cousas. É o caso máis doado, non máis completo, porque ten as dúas cousas. Ben,
O segundo tipo de triggers, temos aquí as nosas tuplas, vamos a retirar. O segundo tipo de triggers son triggers que cambian o dato que se vai inserir, borrar, ou perdón, que se vai inserir ou actualizar. Non que se vai borrar, porque non existe. É dicir, eu fago este update, vale? E resulta que eu cambio o dato que se vai inserir ou actualizar. Vale? Como se fai isto? Faise sempre igual. E faise asignando o valor á tupla new. Sempre se fai igual, moi doado, asignando o valor á tupla new. Vale? Supoñamos se eu teño este update aquí, coa nosa tupla old e a nosa tupla new, vale? Isto é o que o usuario teclea, pero eu teño un trigger que quero que cando un cliente retire diñeiro se lle cobra unha comisión de 2 euros, por exemplo. Entón, eu o que teño que facer é dicir, bueno, o usuario fai este update, pero realmente o que ten que quedar na tupla non vai ser 1320, senón que van ser 2 euros menos que a comisión que eu lle cobro. Como se fai isto? Pois isto faise dentro do meu trigger, do meu procedimento, do meu PLSQL, pois faríase así. 2 puntos new igual, fixadvos que para asignar uso 2 puntos igual, vale? Ao que ten menos, perdón, punto saldo, bueno, new punto saldo igual a new punto saldo menos os 2 euros que eu lle cobro de comisión. Isto estaría dentro do meu trigger. Que é o que fai o meu trigger? Fixadevos, o que fai o meu trigger é que o usuario fai este update, descontándolle 1000, este é a tupla old, vale? É a tupla antigua, este é a tupla new, que é 1320, pero o meu trigger, que se pon aquí no medio, o meu trigger réstalle 2 ao new. Por lo tanto, 1318. E despois, como non lanza ninguna excepción ni nada, realízase o update na base de datos e, polo tanto, esta tupla new é a que se vai a poñer no seu lugar. E realmente o que vai a ter o usuario van ser 1318. De acordo? Entón, este 2.new.saldo, esta asignación é a que fai que o meu trigger cambie o dato que se vai inserir ou que se vai actualizar. Lóxicamente no borrado non ten ningún sentido. Ben, fixadevos, este tipo de triggers sí que sempre son before. E teñen que ser before sempre. Obrigatoriamente. É dicir, eu non podo, digamos, asignar cousas ao new cando a tupla xa está inserida na táboa. É dicir, é un trigger que ten que saltar antes de que a tupla se insira na base de datos. Na primeira valía before ou after, e na segunda, obrigatoriamente ten que ser un trigger before. Vale? Vamos a poñer isto un poquinho máis grande. Por exemplo, facíamos if... vamos a poner isto así, menor que 0, por exemplo, then rise application error bla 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 en if. Ben, así se faría o primeiro tipo e así se faría o segundo tipo de triggers nos que eu meto un valor na tupla que se vai inserir ou que se vai actualizar. Fixadevos que este é o tipo de trigger que nos imos facer para ter un campo autoincremental.
isto que hai en algunhas bases de datos que teñen un tipo de dato que se chama autoincrement, é dicir, por exemplo, eu teño un identificador que ao ir a inserir unha tupla, ele automáticamente lle pon a ese identificador o número seguinte, é dicir, eu tería, por exemplo, 1, 2, 3, cando eu vou inserir, inseriríamos 4. Hai bases de datos, xestores de base de datos, como MySQL, por exemplo, que teñen un tipo de dato que se chama autoincremental, que o que fai é que automáticamente xa lle pon o 4. Oracle non ten ese tipo de dato porque non é un tipo de dato ANSI, non é un... non. Entón, temos que facelo cun trigger e un obxecto da base de datos que se chama secuencia. Unha secuencia é como unha especie de variable global que está aí para usar e que sempre se lle suma un valor e nunca pode volver atrás. Nunca... sempre se está incrementando. Co cal, eu vou usar o trigger, coller o seguinte valor da secuencia e poñerllo aí independentemente do que o usuario faga. Por lo tanto, eu fago un insert e o usuario vai poñer, o trigger vai poñer o novo número na secuencia. Imos facer ese exemplo despois. Ben, e o terceiro tipo de triggers serven para facer cambios noutras táboas. Por exemplo, un exemplo sería unha táboa de auditoría. Por exemplo, eu fago este update, teño a tupla old e a tupla new, e eu podo ter unha táboa aquí de auditoría ao lado, con a descripción que diga o usuario cambiou o saldo, o usuario Pepito cambiou o saldo de o identificador 2 de 2320 a 1318. Por qué? Porque podo facer. Iso faríase facendo cambios noutras táboas, semidoado, facendo un insert, ou un update, ou un delete, ou o que eu quixera, noutra táboa da base de datos. Por exemplo, xa vos digo, nunha táboa de auditoría. Outro exemplo sería, por exemplo, eu fago un delete dos campos dunha táboa e eu teño unha especie de táboa de backup onde eu collo a tupla e a insiro no outro lado. Vamos a ver, vamos supoñer que eu fago delete from clientes where id igual a 2. Por lo tanto, neste caso, new non existiría e old tería estes valores. Salta o meu trigger e o trigger o que fai, o que faría a programación PLSQL do meu trigger, sería o seguinte. Insert into, por exemplo, clientes borrados, values, e agora teño que poñerlle os valores da tupla que se vai borrar, que é a tupla old. E entón poñería, imos supoñer que clientes borrados ten os mesmos campos que clientes, claro. Old.id, old.nome, non vos esquezades dos dos puntos, old.saldo, se antes o digo, conta corrente. Entón, este insert faríase nunha táboa chamada clientes borrados, que sería exactamente igual que esta. E como eu non lanzo ninguna excepción, ou non sucede nada raro, por exemplo, pois entón produciríase o borrado. Ben, Oracle ofrece atomicidade. Isto que quere dicir? Quere dicir que cando o trigger falla, lembrade que todo se fai rollback, pero tamén cando falla, o que se vai facer, tamén falla o evento, tamén o trigger fallaría. É dicir, imos supoñer que eu estou tentando actualizar ou que eu estou intentando inserir unha nova tupla co identificador de cliente 3 e como ID é a clave primaria, vai fallar porque é unha primary key. Primeiro salta o trigger, antes de que se insira. Antes da integridade referencial das foreign keys, etc., salta o trigger. No trigger, pois, cambiaría o saldo, faría outras cousas, ou inseriría noutra táboa, da igual, dependendo do que fai o meu trigger. E despois inseriría esa tupla, pero como fallaría, sería Oracle quen lanzase esta excepción, de que a clave primaria está duplicada,
Se esa excepción non é capturada, desfaríase todo, pero desfaríase todo. É dicir, desfaríase a transacción, desfaríase o trigger e desfaríase absolutamente todo. É dicir, cando nalgún proceso, aquí polo trigger, ou ben na efectiva inserción, borrado ou actualización da tupla, se lanza unha excepción, ben porque a lanzas ti, ou ben porque a lanza Oracle, por algún problema coa integridade referencial, por exemplo, desfaise todo. Vale? Entón, neste terceiro tipo de triggers, que se fan cambios noutras táboas, pois se desfaría se este deleteo final non se pudera facer. Este tipo de triggers normalmente, vale? Fanse de tipo after, aínda que dá exactamente igual. Pero normalmente por convenio adoitámolas a facer after porque o entendemos mellor, é dicir, facemos un insert, un update ou un delete e despois, unha vez feito, pois inserimos na outra táboa o que teñamos que inserir. Pois actualizouse isto, fixose tal cousa ou o que sexa. Co cal un pouco nos curamos de problemas coa integridade referencial, etc. Tamén se fan de tipo after cando queremos, digamos, ter a tupla inserida, por exemplo, precisamos, pois, por exemplo, para saber exactamente no momento en que se produciu o evento, etc. Ainda que, xa vos digo, os triggers after neste tipo son moi raros. E eu incluso prácticamente todos os triggers que vin deste tipo que saltan ou ben para evitar que se faga o evento ou ben para cambiar o dato que se vai inserir ou ben para facer cambios noutras táboas, todos se fan de tipo before e digamos, esqueces un pouco after. Ben, imos ver entón, imos facer un pequeno exemplo de cada tipo destes tres triggers. Digamos que estes triggers que eu estou explicando son triggers que saltan para cada tupla que se vai ver afectada, é dicir, para cada tupla que se vai borrar, para cada tupla que se vai inserir e para cada tupla que se vai actualizar. Imos ver, por exemplo, o primeiro tipo de trigger, evitar que se faga o evento ao cumplirse unha condición. E imos facelo na nosa base de datos, famosa de HR, bueno, xa vistes no exame, por exemplo, na táboa regions, que ten estas 5 rexións, e imos facer o noso primeiro trigger. Ben, para facer un trigger temos que crealo, vale? Poñeslle un nome, por exemplo, eu que sei, non región máis 10, poño como que irades. Agora teño que elixir o evento co que quero que salte e se é before ou after. Entón, por exemplo, before, por exemplo, insert on regions, for each row. Aquí estamos. Primeiro imos ver que significa cada cousa. Aquí creo ou reemplazo trigger. Lembradevos que para non ter que andar borrando os triggers, lóxicamente os triggers borranse con drop trigger e o nome do trigger. Poñemos o nome do trigger. Aquí estou dicindo que antes de que se insira unha nova rexión na táboa regions, para cada tupla que se vai a inserir, vou a facer o seguinte. Como sempre, begin, end e a miña barriña. Pero os triggers teñen un pequeno cambio con respecto aos procedementos almacenados e é que, se lembrades nos procedementos almacenados, se eu usaba unha variable, declaraba aquí arriba, por exemplo, vsaldo ou que sexa, vale? Number, ou o que sexa, por exemplo, vid sería un regions.regionid tanto %type, por exemplo. Podería facer así, pero no caso dos triggers
isto non vale, teño que facer un declare. Teño que poñer a palabra clave declare antes de facer de poñer o trigger. Ben, se quero declarar alguna variable, senón non. Ben, polo tanto, comezo e digo, bueno, pois eu o que quero facer, por exemplo, é que se eu intento inserir unha rexión con un ID maior que 10, non faga nada, non mo evite. É dicir, as rexións van do 1 ao 9. Bueno, pois, entón, que faría? Se a nova rexión que eu vou inserir, fixadevos, dos puntos new tería a nova tupla que se vai inserir. O campo ID, región ID, é maior ou igual que 10, then raise application error menos 20.003, por exemplo, as rexións non poden ser maiores de 10. Ok, neste caso. E xa está, este é o noso trigger. Os triggers normalmente son moi faciliños, é raro ter un trigger que faga cousas moi complicadas, agás que, como neste caso, sexan triggers que eviten que se realice o evento por causas moi específicas que teñen que ver coas reglas de negocio. Normalmente fanse para reforzar a integridade referencial con cousas que teñen que ver coas reglas de negocio ou que teñen que ver con outras táboas. Por exemplo, imaginadevos unha cousa, eu só podo facer un check e impedir que se insira unha tupla poñendo condicións no check dos campos da tupla que se vai inserir, da táboa que se vai inserir. Pero, por exemplo, se a condición depende de outras táboas, eu non o podo poñer no check. Entón, polo tanto, teria que facelo con un trigger. Vale? É dicir, eu, por exemplo, neste caso, este trigger eu podría facelo con check. Vale? Check, región ID, menor que 10. Xa está. Neste caso, bueno, facemos este trigger por ver como se faría neste tipo, non? Ter un exemplo. Entón, bueno, neste caso, vou ver se me compila, se chama triggers. Bueno, vamos ver onde estou. Chamase triggers e debe de estar no home, non? Vamos ver onde estou. Sí. Si teño triggers, pero non lle chamei triggers.sql. Entón, teño que guardalo como. Non lle puxen triggers.sql. Ben, entón, agora xa está. Xa podo facer triggers ou triggers.sql. Ben, disparador creado. Moi ben, entón agora teño o meu disparador e, polo tanto, cando eu quera facer un insert na táboa regions, vou volver a inserir a Australia, pero co ID 10, por exemplo, 20, a Antártida. Fixadevos que me di erro na liña 1, as rexións non poden ser maiores que 9. É dicir, fixadevos que o meu trigger o que fixo foi meterse antes do meu insert e dicir que se a rexión que eu estou inserindo, o ID da rexión é maior que 10, maior ou igual que 10, entón me lanza esta excepción. E entón, se vos fixades, se eu volvo a facer select, se insire. Ben, un erro que cometedes moitísimo, é pensar que o trigger, este tipo de triggers, evita que se faga o insert, e facedes o if, if new.region, raise application error, e que senón tedes que facer vos o insert. É dicir,
adoitades a facer isto. Else insert into regions values, e aquí lle poñedes vos pois 2 puntos new punto region id, coma 2 puntos new punto region name. É dicir, pensades, se a rexión é maior que 9 ou maior ou igual que 10, entón lanzo unha excepción, e se non, que me faga o insert. Isto está mal. O insert vaise facer se non se lanza a excepción, porque o insert é o evento, e polo tanto isto sobra. Lembrade, sempre que non se lanza a excepción, o evento prodúcese, e non tedes que facer o vos no trigger. Ben, xa vimos un exemplo do primeiro tipo de triggers, que era o trigger que evita que se faga o evento ou cumplirse unha condición. Lóxicamente, se eu insiro a rexión de Australia, insert into regions, values 6, por exemplo, a Antártida, vai funcionar. ¿Vale? De acordo? Por que? Regions. E aí a tedes. Por que? Porque o meu trigger realmente se executou, fixo este if, e como non se lanzou ninguna excepción, este evento produciuse. De acordo? Entón, o que pasa é que aquí ninguén me impide que eu agora colla e faga un update e lle poña a rexión Antártida 20. Por exemplo, data regions, set region id igual a 20, where region id igual a 6. Vale? Entón, fixaros, xa teño unha rexión maior que 20, porque o meu trigger salta antes de que se insira na base de datos, pero non no update. Podes pensar, bueno, pois copio e pego e fago outro trigger que salte nos updates. Ben, eu podo facer un trigger que salte para varios eventos. Entón podo facer before insert or update on regions for each row. Gardo. Compilo. E agora, por exemplo, lóxicamente o que xa está, non hai máis historia, pero agora vou cambiarlle a rexión id a Antártida en vez de 20 por 10. Update regions, set region id igual a 10, where region id igual a 20. É dicir, tupla antigua, 20 Antártida, tupla nova, 10 Antártida. Veño aquí, salta co insert, co update, polo tanto vai saltar, porque estou facendo un update. Se a nova rexión é maior ou igual que 10, que neste caso sí que o é, entón non me vai deixar. Entón, realmente dime, as rexións non poden ser maiores de 9. E estou cambiando unha rexión que é a rexión 20. Porque xa estaba metida de antes. Entón, fixadevos que os triggers saltan ante eventos, pero realmente non comproban o que xa está dentro da base de datos. Os triggers podense deshabilitar e volver a habilitar. Por exemplo, se eu quero facer unha inserción a partir dun arquivo, unha inserción masiva, normalmente deshabilito todo, e despois volvo a habilitalo, comprobo que todo estea ben e despois habilito os triggers, porque o que quero, por exemplo, é que se procese ese arquivo pola noite e se eu teño triggers, como o trigger das fallas transaccións, resulta que cando chego pola mañá non hai nada inserido, non? Estivo toda a noite procesando Oracle para non inserir nada, porque resulta que o trigger fixo que se lanzara unha excepción. Ben, fixadevos isto de for each row, isto quere dicir que dá exactamente igual, porque o trigger vai saltar para cada tupla.
Ben, por exemplo, imos facer o seguinte. Vou seleccionar a táboa Regions para que vexades. E lembrade que eu podo facer un insert de varias tuplas ao mesmo tempo. En vez de poñendo values, poñendo un select. Vale? Entón, eu vou facer aquí un truco e voulle sumar, por exemplo, vou cambiar isto, voulle sumar 10 para que non teña ningún problema. Ou, por exemplo, se lle sumo 5, por exemplo, pois tería 5 máis un 6, 7, 8, 9 e 10. E fallaríame Australia. Vale? Fallaríame tamén a Antártida. Venimos ver que sucede. Vale? Por exemplo, vou facer este insert. Insert into regions. Select region ID máis 10, máis 5, perdón, coma outra from regions. Vale? É dicir, intento inserir. E entón dime, as rexións non poden ser maiores de 9. Falloume aquí a rexión de Australia, porque 5 máis 5, 10, e saltou para cada tupla. De acordo? Fixadevos que eu se vou mirar. Fixadevos que eu non teño ninguna tupla metida. É dicir, saltou para cada tupla. A primeira inserí unha ben, porque 5 e un 6 non pasaba nada. 5, 2, 7, 8, 9, pero ao chegar a Australia fallou. E ao fallar, como se fai para cada fila, non inseriu nada. É dicir, o trigger fixo rollback absolutamente de todo. Vale? Imos borrar a tupla 20 e a tupla 5. Where region ID mayor o igual que 5. Ben, vou confirmar. Ben, unha vez feito isto, agora se eu fago a mesma inserción que antes, vou copiar e vou pegar. Estou inserindo na táboa Regions, pois a palabra outra sumándolle 5 a cada rexión. Pois resulta que me inseriu as 4 filas. E aí estamos. 6, 7, 8, 9, todas as tuplas. Para cada tupla saltou o meu trigger e fixo a comprobación que tiña que facer. E como a nova rexión ID da tupla non era maior ou igual que 10, senón que se quedou en 9, a última, non lanzou nunca a excepción e, polo tanto, inseríronse todas as tuplas. Se eu fago agora rollback, xa non as terei. Porque eu fixen rollback. Entón, fixadevos que tamén é para o usuario é transparente. É dicir, el fai a transacción, se nada lle falla, pois funcionan as cousas, e se non lle falla, prodúcese o que el quixo facer e despois pode elixir entre confirmar a transacción con commit ou facer rollback. Ben, na segunda parte do vídeo, no segundo vídeo, veremos un exemplo deste segundo tipo de triggers que cambian o dato cando se vai inserir ou actualizar a tupla. Gracias.